Onde estiven? Onde estou? Un día luminoso. Encontrome confuso. Non sei que dicir. Non sinto as mans. Non son as miñas. Quixera estar seguro de min mesmo. Señor, preciso a vosa bendición. Non vos anxenlloedes. Por favor, non te mofes de min. Son un vello parvo e chocho. E para ser sincero, coido que non me rexe moi ben a cabeza. Creo que te coñezo, e tamén a este home, mas non estou certo. Non recoñezo o sitio onde estou e non dou lembrado como cheguei ata aquí e onde pasei a última noite. Non vos riades de min, pero fáiseme que esta dama é a miña filla Cordelia. Son Cordelia, meu pai. Non chores, por favor. Tes motivos para odiarme, ben o sei. Ningún motivo, ningún.